Iban os meus pais á feira e sabes que lhe pedíamos que nos trouxeran un bolo de pan de trigo, porque daquela cociese na casa e facían uns bolos grandísimos e cocían a mesma 15 días. Eu era moi mal comedora e o que pasaba un día ou dous xa non comía nada de pan. E cando, quero dicir, non me era mal comedora e non me iba a comer. E entón decíamos que nos trouxeran un bolo de pan trigo, traíamos un boliño para probar, claro. E bueno, nada máis. Despois, traballamos moito. E ao mellor matábamos os porcos e os lacos vendíanos na feira e despois iban comprar ao mellor un latón de sardinhas. Non sabes, así, vendíase os huevos, sabía moito, bueno. E vendíase algún queixo. E despois ao mellor, eu que sei, comíase menos na casa, non sabes, había, era outra, de outra maneira, moi distinta. Agora comemos o mellor, se podemos, non? E non se vende a cousa boa. É daquele era o revés.